vou falar das actividades organizadas polos centros de ensino, que se concentrarán no día 5 de maio, como dixo Moncho. A primeira actividade que teremos será as 4:30 da tarde, chamarase Café Escandinavio. Vai ser un momento de encontro con persoas que estiveron naquel concerto de Seca Afonso do ano 1972, con persoas que tamén nos poderán contar o que significou o Seca Afonso para eles, para a súa propia vida, ou máis en xeral, persoas que nos poidan falar do ano 1972 en Lugo, como era Lugo naquela altura. Será un comezo un pouquinho máis informal, por iso leva ese nome, Café Escandinavio, con a música do Seca Afonso, para que dé lugar a conversa. Os tres centros de ensino, conscientes que non hai ensino de linguas na aproximación